A xornada de hoxe comezou forte para a Corporación Municipal de Poio. Ás 9:15 da mañá puñase en marcha este pleno extraordinario. O motivo a moción presentada polo Partido Popular tras coñecer a intención do Concello de actualizar os valores catastrais. Os populares acusaron ao Goberno local de falta de transparencia e de espolio fiscal ao solicitar esta revisión ao Ministerio de Facenda sen informar antes aos veciños. Esta actualización de valores catastrais que fan os tres alcaldes, as escondidas, lle pediron a ministra Montero. E a señora Montero o único que fai é coller un escrito dos tres alcaldes que din que queren autorizar os valores catastrais e dicir, ok, e o publica no BOE. E o firma Pedro Sánchez. Que tipo de democracia é a que queredes traer aquí? Que tipo de transparencia é a que queredes usar aquí? A de Farruco VI, os amigos Chávez e Maduro de Venezuela, que veu por aquí polo Concello. Esta de non informar nin a oposición, nin os veciños, de subir as agachados os impuestos. Isto é unha vergüenza e un espolio fiscal, insisto. O Concello de Poio entende que esta actualización dos valores catastrais é necesaria e defende que de non ser así, habería subas acumuladas nos vindeiros anos. Todos os concellos en xeral van revisando de maneira anual ou cada X anos esa revisión para que as cousas se actualicen e non haixa despois un desfase grande con respecto aos anos anteriores. É dicir, que se botan moitos anos sin revisarlo, ao final eso ten un desfase e ao final é peor para o ciudadano, non? Porque hai unha revisión de golpe durante moitos anos e iso supón un perxuicio maior. Na provincia de Pontevedra, soamente 10 concellos pediron esta actualización dos valores catastrais e destes municipios o de Poio e o que ten a revisión máis actual, data do ano 2016. Sen embargo, o Goberno local asegura ter un dos rexistros máis baixos de toda a provincia. Estas actualizacións supoñen ese o 6% no ano 2016 e ora no ano 2020 o 3%, supoñen un 9% de subida. Os valores de Poio están na media da provincia, 59.000 euros por vivenda, que é a media da provincia por vivenda. E o tipo impositivo que se aplica en Poio, do 0,47%, está no posto 36 dos 63 concellos que hai na provincia. Tamén está na media. Entonces, o que vostede están facendo con esta historia de que en Poio se sube espectacularmente non é verdade. Eso se fai no resto dos concellos non da provincia de Pontevedra, senón de todo o Estado. A tensión estivo presente durante toda a sesión plenaria, en especial cando o Partido Popular acusou ao Goberno municipal de subir os seus soldos ao mesmo tempo que suben o IBI e as plusvalías.